O pasado 13 de novembro, esta escena repetíase por toda Galicia. Vamos, pitas. Pa dentro, hai que ir pa dentro. Ante a expansión da gripe aviaria, o goberno decretaba o confinamento de todas as galiñas para evitar o contacto con aves silvestres infectadas. E o perigo segue aí. A Xunta avisou onte mesmo dun gromo de 5 gaivotas en Xove, pero a corentena tamén está tendo consecuencias graves para os animais. Moi mal, moi mal, moi mal. As probas nas vedes todas tristes. E poño moito menos. O estrés contaxouse máis rápido que a gripe entre as galiñas, tanto é así que a produción de ovos caeu en picado en moitas granxas e galiñeiros galegos. O ovo, por suposto, eu pasei de recoller 90 e pico ovos diarios a recoller 3. E isto influe no prezo deste alimento, que se disparou un 30% dende o ano pasado. E logo, chegou a violencia entre as galiñas. Xa perdiches moitísimos exemplares porque se pican entre elas. Picaxe polos 3 é un problema en estas aves que están acostumadas sempre a estar en libertad. Con este panorama, cada vez máis voces claman pola desescalada. No País Vasco xa se permite aos gandeiros sacar as aves un anaco para que se relaxen. É que en España levamos mes e medio sen contaxios en granxas e incluso o goberno pide a declaración de país libre da enfermidade. Canto terán que agardar as nosas galiñas para respirar aire fresco? 12:35 minutos da mañá, pobres pitas, as cousas como son, pero Bernardo, estánse dando algúns tímidos pasos para a desescalada, non? De feito, España traballa na declaración de país libre de gripe aviaria de cara ao comercio con terceiros países. O Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación avanza nese informe de autodeclaración ante a OMSA, a Organización Mundial da Sanidade Animal. Tras mes e medio sen focos en aves de curral, ollo, de curral. O impacto da gripe aviaria no país, aseguran dende o Ministerio, condicionou o censo de galiñas poñedoras e impactou tamén no prezo do ovo, ata situárense en niveis un 30% superior ao ano pasado, a 2024. Argumentan que a situación da enfermidade, polo de agora, está baixo control, con 14 focos en explotacións avícolas. Precisamente en Castela e León, nas últimas horas, levantáronse as restriccións relativas aos focos detectados na provincia de Valladolid, polo que xa non existe ali limitación para o movimento de aves e os seus produtos no comercio. Pero dende o pasado 13 de novembro, e van 27 días, as nosas aves de curral están confinadas. Malia esta intención de desescalar, as autoridades insisten en non relaxar a vigilancia e manter reforzadas todas as medidas de seguridade. En iso seguimos, en Galicia tamén, en tentar que as nosas pitas non toleen. A piques de cumprírense un mes de peche, produtores e criadores ansían empezar a ver un chisco de luz ao final do túnel, non, Rocío? Sí, así é que fixadevos, porque é que un ovo, un produto moi sinxelo, Bernardo, xa se convertiu en un produto de luxo. Por iso hoxe quixemos vir aquí a Láncara, onde a Sandra. Moi bo día, Sandra, como estás? Hola, moi boas. Pois as galiñas mal, eu creo que peor. Pasado mañán cumplimos un mes dese confinamento. En que se está a traducir aquí no Galiñeiro? Pois en máis picaxe, en menos ovos, en estrés. Isto está sendo un factor de estrés bastante importante para elas. E que ademais falamos de galiña de Mos, unha galiña que non está pensada para vivir dentro. Non, lóxicamente, a raza galiña de Mos son galiñas para criar en extensivo. Os pitiños ao cabo do mes xa están por fora, entón, de repente verse hacinadas, pois está sendo terrorífico. Terrorífico. Cantos ovos recollíades antes deste confinamento? Pois fai un mes poderíamos estar sacando, por exemplo, deste lote no que estamos agora mesmo tía máis eu, poderíamos estar recollendo en torno a 40, 42, 38 algún día, pero un promedio de 40 ovos. E agora mesmo, se chegamos á dúcia, casi podemos facer festa. Se recollemos menos ovos, entendo que o prezo tamén se está a ver afectado, non? Pois, lóxicamente, cando nos explican a lei da oferta e da demanda, dísenos que se algo non hai, o precio increméntase. Ata onde crees que pode chegar o precio do ovo? Pois non sabría dicirche, agora mesmo estaríamos vendendo a 5 ou 6 euros a dúcia, tendo en conta eso que é de galiña de Mos, pero é que podoche dar o dato de que en Estados Unidos fai uns meses nunha situación semellante chegaron a custar a dólar ovo. Entón, pois esperemos non chegar aí nós, pero bueno. Este confinamento, para rematar, en que se vai a traducir a medio plazo?
pois a que chegaremos á primavera recuperándonos do que agora perdemos nun mes. Este factor de picaxe, o estrés, todo isto, aínda que no momento en que as ceibemos, vamos tardar moito en poder recuperar o benestar que tiñamos previo. Pois Sandra, moitísimas grazas por atendernos. Xa ven, compañeiros, 4 ou 5 meses para recuperar o que perdemos aquí nun mes.